Pois todo preparado para pelexar por ese bote. Aí temos a Inma nese quinto chanzo, ca mirada fixada nese gran premio. Pero ollo, que se vos queredes vir aquí e tamén optar ao bote do Atrápame, só tedes que escribirnos ao 618388087 e igual acabades no quinto chanzo loitando por un bote que hoxe está, por exemplo, en 23.200 euros. Aí está. Aí cho mandamos, Inma, para que te vayas a facendo esa cifra. Inda que xa sabes que para iso hai que facer un bo minuto final. 100 euros por acerto, pero se Inma quere levar o bote terá que acertar as cinco preguntas, facer pleno e contestar correctamente todas as preguntas de todas as categorías, que hoxe son as que ides ver. Atenta, Inma, hoxe vouche preguntar por moedas, moda, gastronomía, directores e viaxes. 60 segundos por diante e 23.200 euros en xogo. Preparada? Sí. Pois moita sorte. Gracias. E tempo. Moedas. Cal é a unidade monetaria empregada no Xapón? Yen. É correcto. Moda. Que fotógrafo de moda foi o primeiro en ter unha exposición na Fundación Marta Ortega? Paso. Gastronomía. Que chef foi recoñecido co Premio Cociñeiro Galego 2025? Paso. Paramos o tempo. Paramos o tempo, só 20 segundos pasaron. Temos inda 40 para moitas preguntas. A dúas imos volver. Recordo che, buscamos un fotógrafo que foi o primeiro en ter unha exposición na Fundación de Marta Ortega e tamén buscamos, que igual alguén na casa o sabe, un recoñecido cociñeiro que ganou en 2025 o premio a cociñeiro galego. Se nos está vendo el, un saúdo. Ti dalle voltas, que nesa segunda rolda pasaremos por estas preguntas. E agora quédanos inda por ver a categoría de directores e de viaxes. Preparada para continuar? Preparadísima. Pois veña, 40 segundos por diante. E tempo. Directores, con que nome son coñecidos Javier Calvo e Javier Ambrosi, directores da serie La Mesías? Los Javis. É correcto. Viaxes, a que país teñen que viaxar os que queren facer surf na illa de Bali? Paso. Paramos o tempo, falta de 25 segundos, algo menos de medio minuto. Imos ter que seguir viaxando, igual na casa, igual alguén xa sabe, repito xa tamén para ti, Inma, buscamos o país ao que teñen que viaxar os que queren facer surf na illa de Bali O que é o mesmo, onde está Bali, en que país está Bali? Pénsao, seguimos. Sí. Pois veña, concentración. E tempo, moda. Que fotógrafo de moda foi o primeiro? Paso. Gastronomía. Pepe Solla. Non é correcto. Viaxes. Indonesia. É correcto. Moda. Que fotógrafo de moda foi o primeiro en ter unha exposición na Fundación Marta Ortega? 10 segundos. Paso. Pasamos. Gastronomía. Que chef foi recoñecido co Premio Cociñeiro Galego 2025? Dime un chef. Paso, paso. Volvemos á moda. Que fotógrafo de moda foi primeiro? Ai, ata aquí. Tempo, tempo, tempo. Pero ben xogado Inma. Aplauso para ela. Esforzouse moito, fixo ben. Conseguiu moitos acertos. Apenas nos quedaron estas dúas categorías. O chef que buscábamos era Víctor Basante, o que foi recoñecido co Premio Cociñeiro Galego en 2025, e Peter Lindbergh foi o primeiro fotógrafo que expuxo nestas coñecidas, logo chegaron tamén grandísimos fotógrafos a expoñer na Fundación Marta Ortega, pero Peter Lindbergh foi o primeiro. Inda así, moi ben xogado Inma, parabéns pra ela, 300 euros que leva pra bande. Parabéns, moi ben xogado. E o bote que seguirá medrando. No próximo programa xogaremos por 23.300 euros. Gracias por estar aí, non o perdades, eh? Vémonos, ata a festa. Moi ben, moi ben.